Un saúdo para todos aqueles que nos escoitades dende Radio Filispín e hoxe estamos aquí para falar do proxecto Semente con Santi Quiroga, coordinador nacional, e Natalia, coordinadora pedagóxica, e sen máis preguntaríavos xa como comezou este proxecto, cales foron os seus inicios e cal foi a idea que precisamente deu lugar a esta semente. Pois a semente nace en 2011 no seo dun centro social, como moitas outras iniciativas populares, e concretamente pois nunha asamblea, non? Pois naquela altura había moitas socias e socios que estaban preocupadas polo papel que estaba a xogar o ensino público, nomeadamente na españolización das novas xeracións. Entón, pois comezaron pois a barallarse diferentes posibilidades e unha que xa fora explorada por moitos outros povos non só da Europa, senón tamén do mundo, era a iniciativa educativa popular. E así foi pois como se foron dando eses primeiros pasos, comezou en Compostela e despois foi extendéndose, non? Pois a Trasancos, Lugo, Vigo, Coruña, e actualmente pois temos 5 centros educativos de ensino infantil a ensino primario. O ensino infantil está en todas as escolas e o ensino primario só na semente Trasancos e tamén na semente Compostela. E non sei se existiu tamén contacto con eses povos do que faz mención precisamente, moitas veces parece que a semente é algo moi particular, pero existiu ese contacto, faláchedes con eles para saber máis ou menos por onde comenzar? Sí, efectivamente, de facto, pois, por exemplo, unha compañera nosa, Beatriz Vieites, estivo, por exemplo, estudando o caso das bresolas na Cataluña Nord, eu propio e outras compañeras estivemos en Euskal Herria e actualmente temos unha alianza con Ikastola en el Cartea, que digamos a rede de Ikastolas populares de Euskal Herria, e obviamente tecemos redes de solidaridade e apoio mutuo con todos aqueles povos, pois que ao final atravesan unhas circunstancias políticas semellantes ás nosas, que non é nada máis e nada menos que padecer un réxime xurídico político que o que fai é pois minorar as nosas linguas e culturas, non? Entón, frente a esta discriminación estatal, no caso galego é unha discriminación que non só opera no ámbito estatal, senón lamentablemente tamén no ámbito autonómico, podemos dicer, pois frente a esa discriminación, pois a xente organízase e comeza a construir coas súas propias mans pois a escola galega do futuro, que é unha escola pensada para o ben común e, por tanto, que protexa a nosa lingua e a nosa cultura. E Natalia, neste senso, o idioma, a preocupación pola nosa lingua é algo vital neste proxecto. Non sei moi ben como comezáchedes a traballar para que isto se mantivese, para que fora un reforzo a semente e realmente como era o panorama cando comezáchedes e como evoluiu un pouco tamén. Pois dende o 2011 podemos falar dun declive de falantes en galego, entón o panorama é canto menos asusta. A lingua foi no seu momento como o motor, a preocupación base, por así dicir. Quero enlazar un pouco coa pregunta anterior, que me parece importante facer fincapé na cuestión social, porque sementes son escolas, mais non naceron para cubrir a necesidade particular de educadoras ou a necesidade particular de máis e pais, non? Senón unha comunidade común en xeral que estaba preocupada polo papel educativo en canto a favorecer a xustiza social e que pois as institucións públicas non estaban a cumplir. Entón, relaciono co que me preguntas agora, estáse facendo agora tampouco. Se nos imos as estatísticas que tanto se falan e que eu tampouco son moi de falar delas, porque creo que hai moito máis alén dos números que nos poden explicar o que está a pasar e darnos pistas para mudar de rumo, non? Pois, que facemos coa lingua na semente? Vivila con naturalidade, eu creo que esa sería a palabra. Non sei, darlle a posibilidade ás crianzas de ser elas, de falar como falan na casa e de poder conservarse así noutros contextos, porque semente non é só unha aula. E de feito, eu escoito moitas veces esas críticas que se fan de semente,
bueno, todo o que se fai polo galego e quere impoñer o galego. Pero, sin embargo, outra cosa ao que non se fai moita mención son esos pais, eu coñezo moitos que teñen ese outro medo, que é cando remata a semente, remata tamén ese traballo polo galego, remata tamén esa naturalidade das nosas crianzas a hora de poder expresarse en galego. Non sei se aquí existe unha clara discriminación, digamos. Sí, xustamente eu agora mesmo estou a realizar a miña tese sobre esta cuestión, sobre a construción da identidade lingüística na transición da semente ás institucións públicas, ao instituto. Polo momento estou na recollida de dados, entón pois non podo comentar así moitas conclusións, mas o que vexo é que as crianzas saen con moitísimas ferramentas e con unha visión crítica envidiável. Eu, oxalá, tivese esa capacidade de análise e de adaptación, non sei como explicalo, mas aínda que ven esa discriminación, porque sí que a ven e a viven, viven de outro xeito, non como algo necesariamente, si doloroso, mas non como algo, non sei explicarlo, como algo malo e definitivo. Ven futuro e eso, non sei, é como cada vez que falo con esas rapazas e rapaces é como unha pílula de optimismo. Non sei se Santi quere engadir algo respecto a Sí, no, isto. eu concordo. Penso que a nivel educativo todo o que se poida facer en beneficio das crianzas perdurará. Quer dizer, se dura os 3 primeiros anos xa será unha semente, até os 6 máis e xa até os 12, pois xa incluso conforma máis a súa identidade lingüística, non? Entón, nese sentido, si, nós somos conscientes de que, obviamente, a semente nun momento dado, e nomeadamente desde o noso nascimento, pois, digamos que racha cunha estrategia histórica, non? Do nacionalismo concretamente, mas tamén de sectores progresistas, non? Que era galeguizar o sistema educativo público. Aí, grazas aos movimentos de renovación pedagóxica como Nova Escola Galega, SPG, tamén as AMPAs, fixose un traballo encomiável que nos, digamos, sempre valorizamos e pomos como primeiro ponto, non? Mas entendemos que, lamentablemente, pois a hexemonía do españolismo nas institucións fixo con que eses esforzos, lamentablemente, non chegasen a configurar un sistema educativo público que garantise os dereitos fundamentais das futuras xeracións, porque lembremos que o dereito á educación é un dereito humano e este dereito á educación non se entende se non é na lingua e na cultura do propio pobo, non? Entón, somos conscientes que o noso nascimento pois foi un pouco disruptivo, porque era unha nova estrategia, mas ao mesmo tempo nós o que dicemos é, bom, ollemos un pouco máis alá do padornelo, non? E entón veremos que simplemente estamos a facer o mesmo que moitos outros povos, non? Despois tamén penso que algunhas das críticas están relacionadas en ocasións con un certo nacionalismo banal español ou chauvinista, por exemplo. Ás veces nas redes encontrámonos como a presenza de simboloxía galega concibida como ideolóxica, non? Bon, é a simboloxía do noso país, que para nós é normal, non? Ou, en cambio, o contrario, non? Pois non se fai as mesmas críticas cando, por exemplo, determinadas institucións do Estado, como pode ser o exército, desenvolven actividades incluso con armamento en entornos escolares. Entón, penso que responde un pouco a un camiño que estamos percorrendo colectivamente como pobo, un camiño tamén libertador. Entón, nese proceso, obviamente, pois ten que haber unha identificación colectiva cos nosos símbolos, coa nosa lingua e, por tanto, con nós propios, non? Como pobo. De feito, moitas veces faise a crítica de falar da semente como se fora algo privado, algo confúndese un pouco máis que se fora unha empresa, se fora algo totalmente alleo a un pobo, unha sociedade que reclama algo que non é capaz de atopar nas institucións. Isto é totalmente o contrario, tal e como estás a dicir, vos defendedes que se traballe tamén para que as institucións den servizo ao pobo galego, pero sabedes que os límites claros que teñen unhas institucións coloniais, unhas institucións que non responden precisamente a ese pobo, e o que se fai é asociacionismo. Non ten nada que ver precisamente con moitas esas críticas, digamos, un pouco infantís precisamente ou banais totalmente.
Sí, concordo nese sentido. Ademais, eu entendo que todos os povos que carecen dunhas estruturas de Estado precisan da autoorganización popular para avanzar na conquista dos seus dereitos, non? Un amigo que se cara vos tamén coñecedes, Carlos Calvo, falaba, por exemplo, das panteiras negras nos Estados Unidos, cando comezan a fundar escolas. É curioso que casi todos os povos, para comezar, falan da historia, non? Todos os povos oprimidos falan da historia. Por que? Porque, claro, un pobo que non coñece a súa historia é ignorante e, por tanto, non pode proxectarse con independencia no futuro, non? E entón as panteiras negras, como a nós, non? Aínda que sexan situacións moi diferentes e contextos, pois, obviamente moi afastados, eran moi criticadas por crearen escolas propias, incluso por teren comedores populares. E o que lles decía a esquerda branca estadounidense era: home, mas isto teno que facer os Estados Unidos como Estado. Que facedes vos montando escolas? Non? Entón, claro, o que dicían as panteiras negras é: de acordo, pareceme moi ben que vos teñades esa idea para o futuro, pero que os nosos fillos están padecendo violencia simbólica nas vosas escolas, estános inferiorizando por ser negros, están tamén ao mesmo tempo pasando fame, porque os negros padecían moitísima máis pobreza que os brancos. Entón, pareceme moi ben esas ideas, non, de nun futuro poder ter un sistema educativo público e, digamos, xerido polas institucións, mas mentres nós vamos dar resposta ás necesidades da nosa comunidade. E eu creo que ese principio tamén vive en nós. Non podemos esperar ao mañá o que xa podemos estar construindo hoxe. Eu creo que esas críticas tamén veñen precisamente dese descoñecemento, non? Da historia e tamén do malentendimento de algúns conceptos, como pode ser a inmersión lingüística ou que mencionou antes Santi, a galeguización da educación, que non ten nada a ver con imposición, mas mal entendida, pois ven aí un pouco a crítica. Critícase esa privacidade polo non entendemento disto que acaba de explicar Santi, eu creo, polo descoñecemento, e depois tamén a cuestión lingüística critícase poñendo o foco no reintegracionismo. Como moito, pois iso non é galego, é portugués. Non sei tamén se agora de elixir, digamos, a visión pedagóxica, se tamén, digamos, que se dá nun contexto moi particular. Digamos que tamén tedes que analizar un poquinho cal é a historia da Galiza, cal é esa opresión, esa violencia simbólica que se fai contra as crianzas, pero tamén contra todo un pobo. Non sei se isto dificultou, se abriu camiños que realmente non se utilizan tanto no sector público, non sei como foi ese traballo. A ver, nós inventar non inventamos nada porque vimos das escolas de ensino galego das irmandades. Eu creo que máis difícil o tiveron daquelas para abrir camiños. No momento no que en Compostela se fixo a primeira escola, tardouse poucos anos realmente en construir dúas máis. Eu creo que iso xa foi como un gran impulso de dicer, pois podemos construir realmente unha escola nacional galega. Mesmo que, por exemplo, Ourense non chegase a ir de todo adiante, para min é super positivo que exista o núcleo que está xa construído de alguna maneira para, pois, no momento no que se poida, facer outra escola máis. Non sei. Sí. Eu creo que recibimos un pouco esa herdanza. Sí. É certo que nós, como dicía anteriormente Natalia, digamos, bebemos de fontes limpas e as fontes limpas son aquelas que, digamos, fomos construindo colectivamente como pobo e nomeadamente aqueles sectores pois máis concienciados, non, en relación aos nosos dereitos. As Irmandades da Fala foron un referente, pero xa podemos chegar até a modernidade, o sea, Fray Martiño Sarmiento, Padre Feixóo, despois o Renascimento con Murguía, chegamos ás Irmandades da Fala, como dicía Natalia, Xoán Vicente Viqueira, Alonso Ríos, e despois inclusive nos peores momentos da nosa historia, como é o franquismo, sempre floreceron e floreste de novo, máis unha vez, a idea de construir unha escola nacional galega. E así foi con Antía Cal, por exemplo, na Escola Rosalía de Castro, ou con Ricardo Carballo Caler,
na Escola Fincoi. Estas dúas experiencias últimas que acabo de comentar tampouco eran públicas, entendeme ben, estatais, obviamente, porque, pois porque o franquismo prohibía o noso idioma, non? E non por iso dixeron, vamos a agardar a ver se en algún momento cae o réxime franquista e xa podemos construir outro modelo, non? E despois xa as influencias, eu creo que máis importantes dos últimos 40 anos, a parte pola forte influencia dos movimentos de renovación pedagóxica, nomeaba anteriormente Nova Escola Galega, o SPG, polo sindicalismo soberanista, de acordo? E despois polas propias nais e pais organizadas, non? En defensa dun ensino público e de calidade. Entón, todo iso que dá, digamos, corpus ao noso proxecto educativo, sen por elo a escribernos a un autor concreto ou a unha corrente determinada, non? De feito, todo este proceso do que nos estades a falar responde prácticamente a unha situación de urxencia. Digamos que todo ese camiño de intentar influir nas institucións españolas, tamén nas autonómicas deste Ministerio de Colonia que temos hoxe en día, realmente son aplastadas, non hai unha intención de escoitar, non hai unha intención de adaptarse ao contexto galego ou de dar certas liberdades e, por tanto, aí onde se teñen que abrir outros camiños, outras vías. Digamos que cando abrides a semente, vos mesmos decides que existe esa urxencia, existen familias que precisaban dese proxecto. E non familias. Naquel momento, eu creo, en Compostela, non eran familias as que estaban procurando cubrir esas necesidades sociais, eran pois persoas, xuventude, que estaban nun colectivo social, militancia activa, moi potente e que decidiron que había que dar ese paso porque non se pode... A situación do galego non se pode solucionar se non temos en conta o sistema educativo. É unha das bases que hai que ter en conta. E daquela non eran máis e pais. Oxe, sí, moitas desas persoas que construíron esa escola si son máis e pais e continúan na militancia activa, por suposto, mas daquela non. Iso pareceme importante porque o que dixen antes, non nace dunha necesidade individual. Non son eu como nai que necesito que a miña crianza individualmente, egoístamente, que a veces se pode levar por ese lado, a eduquen en galego. Non, moita xente que sen ter fillas, sen ter fillos, sen dedicarse sequera ao mundo da docencia, pois entende que está pasando, que hai un problema social moi grande, que hai uns dereitos que están a ser vulnerados e non queda outra que a autoorganización para intentar solucionalo. Sen dúbida, a resposta a esa crítica se fala dun proxecto privado, curioso proxecto privado, que non resposta a unha necesidade dun, sino a resposta a necesidade dun país, dunha sociedade. Sería unha innovación empresarial. Sí, a verdade que sería a primeira empresa da historia que non tería beneficios e que ademais tería moitísima xente traballando sen un salario. É curioso, a verdade. Entón, sería unha empresa un pouco ruinosa, mas como esta persoa o ben común, pois por iso non é, non? E ademais este proxecto precisamente non se articula só, digamos, como unha escola, sino é unha escola que transforma tamén a un pobo, que lle dá ferramentas. Ti falabas, Natalia, precisamente de que moitas destas crianzas saen ao mundo, digamos, enfrontando todas esas dificultades, pero con outras ferramentas, con esa conciencia, digamos, de que existe unha forma de opoñerse a todo isto, que non é normal, digamos, que non é normal o que nos pasou a moitos de chegar á escola primaria e que che poñan castigos por non falar o castelán ou que che digan que o que ti estás a falar que está mal, prácticamente. Digamos que estas crianzas non saen solo cun control do galego, sino que ven a nosa sociedade, ven a Galiza doutro xeito tamén. Totalmente. Dicías agora que chegas ao ensino primario e te das conta de que non podes manter a túa lingua, que non che deixan. A min aquí sempre me gusta levar un pouco ao meu terreo. Eu son educadora infantil e recordo que fai pouco nun encontro de debate tamén sobre lingua, se dicía isto, que está máis que comprobado que as crianzas galegofalantes na súa casa, por moito esforzo que faga unha familia, chegan ao ensino primario e perden a lingua. E eu dixen, oxalá, fose así, porque a lingua xa ven perdida de antes, na educación infantil. Pareceme moi importante dicilo en alto, porque Semente tamén naceu no seu momento
sí, era máis fácil construir unha escola de educación infantil por cuestións legais e demais, mas tamén como xeito de vindicar a educación infantil como etapa educativa como tal e non asistencial, meramente asistencial como socialmente aínda se comparte, non? E creo que iso é moi importante poñelo en mayúsculas porque, volvendo a Antiacal, que mencionou Santi fai un anaquiño, ela mesma decía que o preescolar é importantísimo, hai que ter un preescolar boísimo, porque aí onde se face a igualdade, a equidade e a autoestima. E esa é a gran frase que eu teño sempre na miña mente cando penso nisto respecto á semente. Importante para un pobo sometido realmente, Total. culturalmente. Sí. E non sei se tamén nestas primeiras etapas é moi importante dentro do carácter da lingua nun pobo que tamén o seu idioma está perdendo a capacidade de nomear as cousas, a natureza, de nomear os animais, de nomear moitas cousas no seu propio idioma. Parece unha tontería, pero moitas veces contemplamos que eso se está a perder moito e supoño que as crianzas que abren os ollos ao mundo tamén neste proxecto son capaces de nomear o mundo no seu idioma, no que quizáis lle falaba a súa avoa, o seu pai ou na súa aldea, porque temos que recordar que a Galiza segue sendo unha gran aldea, non temos moitas cousas que se están a perder precisamente nestas primeiras etapas. Sí, totalmente. Iso é básico na semente, ou seja, o deseño curricular da semente é autocentrado, non? Entón, obviamente, pois o conxunto de saberes, non? Que se traballan na escola parten lóxicamente da localidade onde se encontra nesa escola, non? Na comarca, chegamos á nosa nación e despois, obviamente, pois o ámbito ibérico ou internacional. Mais, como podes comprender, sempre vamos do concreto ao abstracto, non? E do particular ao xeral. Iso é un principio psicopedagóxico básico que defendería calquer pedagogo en todo o mundo. Mas claro, que acontece? Que en contextos coloniais como o noso, como ti indicabas anteriormente, son caracterizados por unha aberrante descoñecimento da propia realidade, non? Iso fai referencia non só á lingua ou á cultura en xeral, sino ao noso patrimonio artístico, á nosa historia, o contributo que fixemos colectivamente ao ámbito científico. Entón, trátase precisamente de deseñar e desenvolver un currículo, digamos, centrado no noso país, non? Iso, obviamente, ten unha repercusión para o alumnado. Por que? Porque o recoñecerse con orgullo nunha tradición, nunha cultura, pois, obviamente, dá lugar pois a unha autoestima máis forte e a posibilidade de enfrentar as adversidades e o seu futuro pois con máis ferramentas, non? Entón, nós creemos que iso é algo positivo para o conxunto da cidadanía, porque trátase de que todas e todos teñamos ferramentas para sermos máis críticos e para desenvolvernos no mundo pois con maior autoestima. En este caso, Natalia, non sei, falades de, digamos, de vincular esa historia, cultura, música, supoño, ca ensinanza a estas crianzas. Non sei como se adapta realmente a hora de facer unha clase, un curso, para que esas crianzas realmente teñan ese contacto. Non sei se tedes tamén colaboracións con outros proxectos, como é todo iso? Sí, na semente non hai materias estanco, entón como que a música, a natureza, a cultura está presente sempre. A natureza é unha aula máis, hai que ver os quintais das escolas. Algo moi importante para as sementes é que teñan un espazo natural, pois onde ter a nosa hortiña e demais. Despois, canto a música ou cultura en xeral, está o programa Vivas e Convidadas, que agora teño dúbidas se leva a cabo en todas as escolas, mas, por exemplo, na de Compostela, que estou máis familiarizada porque tamén fun educadora ali, está este programa que consiste basicamente en achegar referentes en galego ás crianzas. Entón, pois, diversas artistas de diferentes ámbitos acheganse á escola para pasar unha xornada coas crianzas, facer, pois, obradoiros dependendo do seu ámbito, pois dunha cousa ou outra e sobre todo conversar, debater con elas e aprender xuntas. E creo que esa é a mellor maneira de inserir todo
todo o que teña que ver con, pois, coas materias concretas que hai pois, nun instituto ou nunha escola normal, entre aspas, é como facemos na semente e eu acho que dá os seus froitos. Sí. Gosto ese normal entre aspas porque realmente o normal Claro, non é que sí. outra escola non faga unha educación centrada na Galiza, no propio pobo, que sexa algo alleo, realmente a realidade que o cativo ten cando cruza a porta cara ao exterior. Digamos que as ferramentas que che teña que dar unha escola teñen que servir para o teu entorno máis inmediato, cousa que non sucede nese ensino É público. certo, a ver, aí gostaría tamén como de establecer como un pequeno senón, en que sentido? En que sí que é certo que hai moitas escolas, nomeadamente no ensino público, que sí que están a facer un grande traballo, tanto no pedagóxico e no curricular, non? É dicir, a día de hoxe tamén dentro do sistema educativo público hai unha marxe de autonomía, non? Para traballar neste sentido. Claro, probablemente consideremos que é insuficiente, de acordo? Consideramos que debería haber tamén un apoio institucional e que se fose colectivamente nesa dirección. Mas tamén sería injusto dicer que a semente é a única escola que traballa así, non? O sea, de facto, nos sempre dicemos que a Escola Nacional Galega tense que construir cooperativamente entre todos aqueles profesionais e familias e mesmo alumnado que precisamente pois desexa pois construir unha Galiza pois máis libre, feminista, ecosocial, xusta e, bon, ao fin de contas, a educación é o grande proxecto político. Por qué? Porque cando pensamos no sistema educativo, no fondo, no que estamos cavilando en que tipo de sociedade queremos construir, non? Entón, é por iso que é tan importante refletirmos, bon, pois si o sistema educativo está reproducindo pois os mecanismos de competitividade, de selección e segregación social que divide, non, pois o corpo social en clases, ou o contrario, estamos traballando por valores como a cooperación, o apoio mutuo, a solidaridade, que de algún modo pois configuran un horizonte ben diferente, non, onde ninguén vai quedar atrás, onde todas estamos para axudármonos e para avanzar. Gosto dese punto precisamente porque moitas veces facemos críticas tanto ao ensino como pode ser tamén, digamos, a educación, a calquera outra cousa, a sanidade, digamos, facemos críticas non precisamente á xente que está traballando deses sectores que moitas veces está facendo uns esforzos brutais que ten que loitar precisamente contra aqueles que tiñan que darlle unha mao para poder avanzar a unha educación ou unha sanidade que sirva ao pobo, pero que ese é o problema, precisamente son as institucións que están por riba, que están poñendo barreiras continuamente os traballadores que están aí dentro. Neste caso, supoño que despois podremos falar un pouquiño desto, están moitas veces loitando contra aqueles que lles teñen que botar unha man. E hai traballos maravillosos tamén nese ensino. Digamos que semente, precisamente, eu o contemplo como ese futuro posible que é de e se tiveramos realmente o control dos nosos recursos e se tiveramos realmente o control do noso país, da nosa educación, que se podría facer? Moitas desas barreiras que consideramos naturais, normais, entre aspas, realmente son normais ou temos que loitar contra elas. Non sei se tamén neste senso, falabades antes de que tiña de relación con outros povos que camiñan nestes mesmos proxectos, en que situación se atopa ahora mesmo na Galiza en relación con eses outros povos? Non sei como é a acollida tamén deste proxecto, se pasáchedes máis ou menos polas as mesmas críticas, os mesmos baches. Non sei se tedes esa experiencia compartida que supoño que tamén servirá para avanzar en común. Sí, aí cada contexto é moi diferente, mas sí que podemos establecer certas analoxías, non? Por exemplo, no caso das bresolas na Cataluña Nord, houbo unha forte reticencia por parte inclusive de sectores progresistas franceses, precisamente porque ali o chauvinismo francés e o centralismo é moito maior, non? Nos creo que nese sentido
non tivemos tantas reticencias como, por exemplo, neste contexto que che comentaba. E despois xa, en relación a, digamos, a outros povos que están prácticamente xunto a nós a camiñar nese mesmo sentido, pois, por exemplo, está o pobo corso, non? Hai apenas 2 anos principiaba a Escola Corsa, que se ben era unha asociación que xa fora criada hai décadas, o certo é que non chegara a implementar proxectos educativos autoxeridos. Pois ben, o goberno corso, vendo que a legislación estatal francesa era tan hostil en relación á presenza da lingua corsa no ensino, pois que decidiu financiar o goberno financia asociacións para que a propia asociación cree escolas de inmersión lingüística en corso. De tal modo que así eviten, por unha parte, todo tipo de intrusións por parte dos tribunais franceses, de acordo? Porque xa non é, digamos, o goberno que desenvolve estes programas, senón que a sociedade civil organizada e, por outra parte, tamén un elemento do que falábamos anteriormente e que é fundamental, que é facer un chamado ao noso pobo. É dicir, é de algún modo convocar, non, o conxunto da sociedade a construir a escola coas súas mans. E creo que iso nunca o deberíamos esquecer. Nós somos conscientes da importancia que teñen as institucións para operar mudanzas políticas e, neste caso, educativas. Mas non nos enganemos, aínda que existiran mudanzas institucionais nun contexto como o noso, se non existe unha autoorganización popular importante, nunca poderemos trascender o cuadro xurídico político que ao final xa a nivel constitucional trata a nosa lingua, o galego, como unha lingua de segunda. Entón, é mentira que vivamos nun regime lingüístico onde existe cooficialidade. Decía Marcos Maceira recentemente, existe suboficialidade. Claro, iso o que existe. Outra cousa é o que se diga retóricamente. Entón, se nós queremos trascender isto, temos que romper colectivamente co sentido moral da injustiza, non? E entón, a partir dese proceso de conciencización colectiva é como podemos avanzar nunha hexemonía social e cultural que, en última instancia, dé lugar a mudanzas no ámbito institucional. Mas se previamente non facemos un traballo de base, ninguén vai vir aquí, non vai haber ningún político profesional que nos veña a salvar, que estexa iluminado. Somos nós, cada unha de nós, na súa aldea, na súa vila, que ten que facer avanzar a nosa lingua en todos os ámbitos. E vou engadir que eu creo que unha das cousas maravillosas que ten a semente é precisamente ese tecido asociativo, ese tecido no que están educadoras, familias e demais, e que moitas familias que chegan, tal vez por outras cuestións como o contacto coa natureza, non? Que lles parece superimportante pedagóxicamente, de repente atopan aí esa conciencia lingüística e a partir de aí, dese achegamento a semente, mudan tamén nas súas vidas, na súa vida diaria, non só no que ten que ver coa súa crianza. Pois precisamente era a pregunta que ia facer, esa que xa me respostaxe. Daquela reformulo un pouco, non sei se ese proceso desas familias acompañan máis que co paso das crianzas por semente, teñen contacto despois, mantedes o contacto con esas familias, digamos que ao mudar realmente comprenden que ese proxecto vai moito máis alá da súa propia familia, das súas propias crianzas. Sí, eu creo que sí. Tal vez isto pode comentar Miguel, que está por aí tamén, pero eu creo que sí, que unha vez que deixan de ter crianzas na semente están en contacto coa rede, colaborando pois na xestión de, por exemplo, a Festa da Lingua ou outros encontros. Ultreia, por exemplo, os acampamentos. Os son acampamentos de adolescentes. Sí. É dicir, crianzas que xa saíron da semente, pois continúan tendo a posibilidade de asistiren a acampamentos que, obviamente, pois teñen os mesmos valores que a escola, non? Entón, unha maneira de extender un pouco a influencia da semente no ámbito educativo, podemos dicir, non formal, ou da pedagogía do tempo libre, podemos dicir. Verdade, pero o mellor é tempo de darlle paso a Miguel. Sin dúbida. Se poñedos cascos así escoitando a Miguel. Bueno, Boas, gracias. A verdade é que vos estou escoitando con moito interese, non? Sempre o fago.
Sí, a ver, algunha das cousas que fuchedes dicindo que me parecen interesantes, eu a verdade é que podo dar a miña experiencia como pai dunha crianza que leva 2 anos. Este é o seu segundo curso, digamos, na semente, entón seguro que había xente con moito máis coñecemento do proxecto que eu, pero convidoume Santi e dixen, veña, imos. Nos, o primeiro que decir, nos metimos ao neno na escola porque éramos plenamente conscientes, non, de que se no eido público ia existir, ia desaparecer o galego que nos estábamos intentando ensinarlle ao neno na casa, ao Nicolás. Eso foi un motivo principal que nos levou a tomar esa decisión e tamén o enlazo co que comentabades do encontro público-privado. Para nós foi un debate na casa, creo que como para todo o mundo, non? Que acaba levándose un neno ou nena a semente, que facer cando toca ese momento. Nós, ao final, o que atopamos é que dentro da semente o que existe é unha comunidade que realmente defende un ensino público que sí este cos valores que debería de ter un ensino público galego, para empezar, é o idioma, que a crianza poida manifestarse libremente en galego, que teña docentes que lle contesten en galego esa cal sexa a materia, esa cal sexa o momento. Eso non sabíamos que non pasaba, polas experiencias que temos de crianzas ao noso redor que están noutros centros educativos, os 2 meses de comezar unha escola cambian a castelán, e nós non queríamos eso porque entendíamos que o proceso a inversa, que el no futuro ninguén dúbida que unha crianza neste estado, neste país, vai a aprender castelán. Ninguén o dúbida. Pero ao revés, sí. Hai moitas crianzas. O falaba outro día, non me acordo quen era, que decía que a única crianza bilingüe é aquela que fala galego. Aquela que dende pequeno fala galego, a outra non é bilingüe porque non ten a capacidade real de falar galego. Entón, para nós eso era fundamental. E ao final, eso, insisto, que encontramos tamén na semente era unha comunidade que apostaba máis que posiblemente noutros mundos que din apostaban polo público. E logo, outro, si me gustaría un pouco comentar, outro elemento que para nós é fundamental, e se alguén o está pensando, o noso fillo entrou na escola xusto un pouquiño antes, sí, de que Israel comezara esta última operación xenocida contra o pobo palestino. Pois era algo que na casa falábamos moito, non? Falábamos, bueno, pois como toda persoa normal, como toda persoa, falaba moito do que estaba a acontecer e non sabíamos moi ben como transmitirlle a unha crianza de 3 anos, tiña naquel momento, o que estaba a acontecer. E un día chego á escola, chegamos a nai do neno e eu á escola, e cóllenos da man e nos di, mir, vou vos ensinar. E chegamos adentro e tiña todo un mural, todo un traballo feito sobre o que estaba a acontecer en Gaza, que nos fixo caer as lágrimas porque nós non sabíamos moi ben como contarlle o que estaba a acontecer, non? Entón, para nós esos son elementos fundamentais que poida, bueno, pois esa humanidade que se respira nas escolas semente, que é fundamental. E despois co que falabades de pai, como a organización de pais, nais, da escola, e que pasa cando xa non teñen pais e nais na escola, eu creo que se asiste, eu non fago moito por motivos laborais e demais, pero por eso decía que posiblemente outra persoa explicaría mellor as cousas que eu aquí. Esas nais, pais que xa non teñen crianza siguen participando do proxecto, porque todas as actividades que se van organizando co obxectivo de recaudar fondos, de recaudar cartos, de facer cousas para que ninguén poida non ir á semente por motivos económicos, e o cal eso creo que é un elemento fundamental. Entón, pois aí tamén está o público, non? E despois falabades tamén de toda esa xente que é fundamental, toda esa xente que dentro do sector público está traballando arreo a favor
idioma a favor. Penso en centros como o Centro CIP de Outes, que teñen un proxecto maravilloso e que creo que tamén é de decir, si existe, lóxicamente con todas as trabas posibles por parte do Estado español. Entón, bueno, un pouquiño aí deixar esa pincelada. Bueno, penso que nada mellor que ver como fala con paixón un pai da crianza que está en semente. Preguntaríalle daquela, penso que xa a resposta é clara, si cumpliu as expectativas semente, se realmente co paso do tempo todo o que esperaba que a súa crianza atopara nesta escola realmente se está a cumplir. Sí, a verdad que non temos máis que eso, palabras boas do que cada día se fai ali. Creo que debe ser a única escola, a semente, na que cando ti chegas canso de traballar e vas a buscar o neno ou nena a aula, tes que ir con 20 minutos ou con 10 minutos de tempo de marxe porque que non quere marchar. Sona ao mellor alguén dirá, isto é propaganda barata. Non. Que vai a calquera escola, o Nicolás non quere marchar da escola, quérese quedar, cando vai cun sorriso na cara, algo que, bueno, que sí, pois sí, son palabras neste momento, palabras de agradecemento porque polo traballo que se fai. Iso sí, dende o primeiro momento non lo decían, hai que buscar forma de sacar a roupa porque todos os días veñen feitos un Cristo. E para min é a mostra do ben que o pasan, de como aprenden, e falaba antes Nata da natureza e demais, para min o elemento fundamental, hubo a veces, bueno, imos polo monte a pasear e demais, e mesmo el sabe a veces máis árbores que eu, e me di, esta non sei que, digo, pois, mira, xa sei unha máis. Bueno, pois, sí, é un proxecto que se non existira, habería que inventalo. Podemos garantir que Santi e Natalia non lle fixeron ningún tipo de presión que está falando No. É moi importante, fago fincapé neso de que coñezan a natureza, que moitas veces mesmo lles podan explicar aos pais, é algo que me encanta escoitar, e tamén sinalar algo que para min é maravilloso, que unha crianza poda saber tamén o que está a suceder en Gaza, o que está a suceder no mundo, que tamén teña coñecemento de que hai moitos outros cativos que están a sufrir, que esa opresión que nun xeito moito menor vivimos na Galiza, desos povos aos que lles queren impoñer outras realidades, se dá no mundo, e con a crianza moitas veces penso que vivimos nos tempos no que queremos protexer demasiado os cativos, queremos que non saiban o que está a suceder no mundo, e antes falaba Natalia que precisamente nestos primeiros compases é onde teñen que abrirse o mundo, de saber o que se están a enfrontar e de atopar esas ferramentas para coñecer algo que é a forma de poder comprendelo e tamén de poder respostar ante iso. Eso pareceme realmente maravilloso e felicito o proxecto por ter estas iniciativas. Pois, obrigado. Creo que aí, por exemplo, Tonucci fai moito fincapé nos seus deseños, ás veces nas ideas adultocéntricas que temos en relación á infancia, que etimolóxicamente, ademais, significa sen fala. Entón, ás veces vemos os nenos como suxeitos sen fala. Entón, obviamente, a hora de explicar determinadas realidades tan duras como as de Palestina faise con unha mediación de profesionais e faise con moito cuidado e con moito cariño, mas non por iso non tratamos de determinados aspectos que son fundamentais para unha educación ética. Se nos queremos que as futuras xeracións sexan sensibles ao sufrimento dos demais, que cooperen na construción dunha sociedade máis xusta, temos que comezar polo ámbito educativo. E eu estou moi orgulloso de ver como probablemente moitas crianzas da semente se cadra non teñen unha matrícula de honor en matemática, pero probablemente se teñen unha matrícula de honor en dereitos humanos, non? E iso penso que é un dos valores esenciais do proxecto educativo da semente. Creo que queda clarísimo, pero Semente non é un proxecto illado, pese que é un proxecto enraizado ali onde se constrói, e dende se constrói ábrese o mundo. É imposible entender o mundo se non entendes o teu contexto.
mas creo que nese sentido o estamos facendo moi ben. E falamos de Gaza, mas tamén se está a traballar coa cuestión de Altri e as crianzas máis cativas están super concienciadas con todas estas cuestións e incluso as relacionan o que me fai especial ilusión por ter vivido esa época como educadora tamén con temas que pasaron xa fai tempo como dos pellets, non lembro o nome do barco que se fundira e os pellets da contaminación das praias. Non, o Prestige non, o Prestige tamén, mas este que foi máis recente. Este recente, sí. E co Prestige tamén, que foi fai moitísimos anos, non o viviron, eu era incluso moi pequena, mas conseguen como se ten tratado na escola de xeito pois natural e con moita sensibilidade, conseguen relacionar e razonar elas e non sei, a mí tamén me emociona moito como educadora, a verdade. Que de feito supoño que cando unha crianza coñece a natureza, traballa con ela, nos estaba falando de que chegan, obviamente como ten que chegar un cativo tamén da escola, que é sucio, un cativo que realmente non se aprende únicamente dos libros, tamén ten que tocar a natureza da terra, aprende tamén a defendela. Se non é capaz de comprendela, de amala, cando un non coñece algo é técnicamente imposible que o defenda, sexa o idioma, sexa a natureza, con estes crimes realmente que estamos a sufrir como pode ser o de Altri. E tamén lle preguntaría se as familias realmente cando chegan a semente se notan ese amor por o idioma, por a natureza, e se existe ese medo a que o que falábamos antes, unha vez se deixa a semente, se nese salto se pode perder un pouquiño isto, ou se realmente as familias consideran que esa semente queda dentro das crianzas, é algo que os vai acompañar para o resto da vida. Miguel, creo que a pregunta iba para ti. Creo que é algo que lles queda para sempre, non? É dicir, todos recordamos a nosa infancia e eu creo que eles van a recordar unha infancia unha escola completamente feliz que vai incorporar uns valores que creo que son fundamentais, eses valores de dor ante o sufrimento humano de calquer persoa no mundo que decía aquel home. E creo que iso é fundamental, non? Eu poño outro exemplo, o neno entrou na escola pois cando cumpliu, en canto puido entrar, alá foi correndo para entrar. Nas experiencias previas, por exemplo, falábase nunhas xornadas que fixeran na escola que estaba indo, como se fixo en moitas escolas, tanto públicas como de outros sectores, por exemplo, das crianzas de Ucraína. E non falaban nada das crianzas do Donbass. E de repente, nunha das algo fixo a semente que falaba das crianzas de Ucraína e das Donbass, é dicir, do sufrimento humano. Eso creo que é algo que a eles lle vai quedar, o revolverse as tripas ante o sufrimento humano de calquer persoa. Eso é algo que se mete dende pequeniño. Se non dende pequeniño se mete, eu creo que é imposible. Eu creo que a semente o está facendo, eso é fundamental, e creo que vailles quedar dun xeito ou outro, van ter eso é fundamental. Sobre todo para construir de cara ao futuro, se que queremos ter unha sociedade diferente a que temos. Eu que me criei tamén nos meus primeiros anos nesa educación da infancia nunha pequena escola, precisamente a escasos metros de onde eu vivo, eu sempre considero moi importante esa experiencia de ter unha cercanía, de que non sempre o neno se teña que illar totalmente do seu entorno máis inmediato, especialmente nesos primeiros anos. En a Galiza, falábamos antes, sigue existindo esa estructuración territorial de moitas aldeas que pouco a pouco se van perdendo. Son moitas as escolas unitarias que se están a perder. Non sei tamén se semente nese senso, supoño que atopará máis dificultades a hora de cubrir esas vacantes que vai deixando o Estado, as institucións, e como considerades que eso pode afectar ás crianzas nas primeiras etapas, porque eu
falo dende a miña propia experiencia, sí que tes ese recordo, esas lembranzas de que é unha etapa moi importante seguir estando cerca da túa contorna máis inmediata, poder ir a ver as primeiras gas, poder ir ver os primeiros arredores que che vai enseñando pois que é a natureza máis próxima é importante. Non sei se considerades que tamén eso se perde unha forma de vida e outros ámbitos, como ese abandono do rural, afectan tamén a educación das nosas crianzas. É un dos grandes problemas que temos como país e de facto penso que esta realidade obedece precisamente a unha falta de planificación por parte do goberno galego. Ou seja, nós aquí, por exemplo, non temos unha lei educativa galega, por tanto, con rango de lei, aínda que estexa supeditada ás leis estatais, e en Cataluña e no País Vasco, si, iso xa di bastante, non? É dicir, por tanto, habería a nivel galego moitas posibilidades, instrumentos técnicos, administrativos, políticos, para un deseño escolar moito máis equitativo, porque as persoas que viven no rural pagan impostos, igual que as que viven nas cidades, e, por tanto, teñen que ter uns dereitos dignos e uns servizos de calidade. Entre eses servizos, obviamente, está o educativo. E aí sí que gostaría de facer mención, por exemplo, a Rede Galega de Educación e Desenvolvemento Rural, que leva feito un traballo durante moitísimos anos, precisamente, indicando todas as eivas que existen en relación á planificación educativa no ámbito rural. Obviamente, que o que teria que facer un goberno democrático? Pois aprender dos sectores sociais, académicos, profesionais, que levan feito un traballo e facer unha planificación coherente coas necesidades e especificidades do país e, sobre todo, bebendo de todas esas fontes, non? Lamentablemente, a día de hoxe vemos como cada ano continúan a fecharse escolas no rural e iso leva consigo que haxa unha expulsión da populación local, porque non estamos a falar de movimentos libres de persoas que desexan mudar de lugar de residencia, non? Como ás veces se vende por parte da administración, sino que estamos a falar iso do noso pobo e concretamente do que está nas aldeas, que está sendo expulso directamente, porque se che fechan a escola, o centro de saúde, todos os servizos básicos que tes, xa tiñes unha oficina bancaria, xa non a tes tampouco. Entón, quen vive así? Non? Entón, sí, iso teria que ser unha prioridade de calquer, goberno galego. O primeiro que teria que facer sería botar man deste asunto, porque non se pode permitir esta injustiza. Bueno, despois falaremos tamén dos cartos, quedou isto moi broncano de deixar a pregunta do carto por final, pero temos aquí tamén, estou xerrado de educadores, de mestres, non sei se algún de vos podría respostar tamén a estas críticas que se facían de se semente camiña un pouco cos vosos esforzos, é algo que vai, digamos, cada un por o lado, pois vamos a aproveitar que temos aquí as dúas caras da moeda, a ver se nos podedes falar un pouquiño de se este un camiño que estades dando en común e cal é a situación realmente, cal son os problemas da loita, que imagino que moitas veces serán problemas comuns. Bueno. Mira, colle o micrófono o micrófono verde, pono en on, vale? Bueno, coincido con todo o que expresaron, porque, bueno, tuve a sorte de poder seguir de cerca a evolución de todo este gran proxecto. E, bueno, para min ten un mérito inmenso persoal de todas as persoas que se implicaron nel, porque aí hai unha labor de voluntariado impresionante e unha labor de concienciación pedagóxica e formación moi elevada, porque non foi un proxecto así feito á lixeira. Digamos, é un proxecto moi fundamentado pedagóxicamente nas pedagogías máis consecuentes e avanzadas, non? E, de feito, penso que pode ser unha referencia no lingüístico e no conxunto, no global, de como concebir un xeito educativo e moi especialmente de cara ao rural. Pero, bueno, tamén fora do rural tamén, porque está demostrado que funciona no urbano e no rural, pero, bueno, sempre desde esa concienciación cara ao rural, porque ningunha pedagogía que ignora o rural
estaría ben encaminhada. Non? Entón, eu no que veño, o sea, vendo con certa proximidade, non traballando así moi directamente, pero sí, moi próxima, o sea, vexo que se leva facendo unha labor moi ben artellada, moi coherente, moi consecuente, con moito esforzo, porque as axudas, empezando polo económico, que é un tema crucial, condiciona inmensamente todo, porque vive en situacións próximas e sei que condiciona e pode condicionar, vamos, pode ser decisivo. Pero o proxecto en sí creo que pode ser unha referencia enorme se tuveramos digamos, unha administración educativa que fora consecuente ca realidade educativa en conxunto no país, aí tería unha referencia enorme para construir. Nós desde a Rede Galega de Educación Rural, que xa pronunciou Santi, levamos moitos anos, e non é novo, levamos décadas defendendo, reclamando un plan de educación específico para o rural, integrado nun plan de desenvolvemento global do rural. E para isto necesitanse referencias. E en Galicia hai moitas, houve sempre, e levamos xa con moitas décadas que se suman referencias, pero esta é outra, moi importante, porque como ben fundamentada que está, recolleu todas as sementes anteriores. Entón, creo que teríamos bastante doado construir ese soño. É dicir, temos bastantes, digamos, ferramentas, bastante experiencia e suficientes referencias ben asentadas no noso país, que poderían darnos criterios de abondo para superar este desastroso plan economicista que está pechando escolas por falta, non por falta de nenos, senón pola mala planificación que hai, porque os nenos do rural están sendo trasladados ás vilas por unha falta de conciencia pedagóxica, pensan que están mellor, moitos igual os trasladan para a escola de pago, digamos, concertada, cando lle falta moito para aproximarse aos valores da pública, donde se integran todo tipo de nenos e non se excluyen os nenos con dificultades, por exemplo, e cousas dese estilo. Cando se traballa moito máis de cada unha educación integrada no medio, na investigación do medio, na vivencia do medio, cousa que non fan os demais. É dicir, realmente eses valores sempre soubo na pública e sigo sabendo, non tan xeralizados como tiña que ser, pero teníamos dabondo ferramentas para defender que os nenos non se trasladaran e síguense trasladando ás cabezas de comarca, mentras as escolas se pechan, e non é por falta de nenos, é pola falta de concepción primeiro do sistema e porque habría que reestruturar simplemente. O sea, xa tiñan que ter desaparecido as macroconcentracións, non se tiñan que ter feito, foi un gran error. O sea, a nosa educación planificouse sin pés nin cabeza nos seus tempos desde os anos 70 ata agora, e síguese facendo igual. E síguese facendo con falta de criterio, peche de unidades, peche de escolas, porque non se vai a calidade, non se vai a manter a sentar a población rural, vaise a economía, a recorte do profesorado, e síguese facendo, por moito que diga o contrario. E cando estamos agora no sistema das aulas mixtas, como tense mente, non? Que son enriquecedoras pedagóxicamente, inmensamente enriquecedoras. E aí necesitas un reforzo de profesorado, e necesitas apoios, e non se está a facer. Entón, que non digan que están invertindo suficientemente, non, están recortando cada vez. E así moita xente se vai do rural para a vila ou leva os nenos, os traslada porque entende que a súa escola calquera día desaparece. E esa inestabilidade é a que produce estes resultados, é dicir, a xente ante a incerteza deixa que os nenos se vayan á vila ou os leva xa. E isto é provocado polo desastroso réxime que se está instalando e que sigue, se instalou toda a vida e permanece.
falaba Alicia precisamente desta visión economicista totalmente, e non sei, a pregunta, a resposta, por desgraza, penso que vai ser coñecida, se existen apoios a semente destas institucións e cal é a vosa situación agora mesmo económicamente, porque é vital tamén nun proxecto, moitas veces, e ao longo de todas estas entrevistas que estamos a facer, charlábamos desto precisamente antes, que estamos vendo que son sempre as mans do pobo as que teñen que soster proxectos moi necesarios. Eu sí quero facer un matiz antes de que me dedes a vosa resposta, que para min é vital e moi importante saber, falaba Miguel, de que os nenos, as familias que teñen dificultades económicas son tidas en conta en semente e teñen axudas para que podan acceder a este proxecto. Para min iso é vital. Totalmente, ou seja, para nós un dos principios fundamentais é o da accesibilidade universal, non? Tentar que todas as familias con independencia dos recursos poidan escolarizar as súas crianzas. E para iso temos, pois, desde bolsas, non? Que implica, pois, unha diminución da cuota ou incluso troca dunha parte da cuota por un traballo comunitario á escola. Entón, ese é o espírito do noso proxecto, porque, como comentábamos, pois é un proxecto social sen ánimo de lucro, non? E xa en relación ao que é o financiamento, pois o certo é que a semente, aínda que é un proxecto autoxerido, iso é o corazón e, por tanto, tamén o que nos dá unha grandísima fortaleza. Temos máis de 500 socias e socios en todo o país, como dicía anteriormente, 5 centros educativos, 13 traballadoras, por volta de 140 crianzas, e, por tanto, xa estamos achegándonos a unhas dimensións bastante grandes. De tal modo que agora vemos que o escalar tanto, aumentar tanto o proxecto, cada vez é máis difícil garantir unha estabilidade económica. E por iso nós sempre facemos o apelo a todas aquelas institucións que entenden que pois a lingua e a cultura galega debe ser un patrimonio colectivo a preservar e, por tanto, polo que hai que comezar é por garantir que as futuras xeracións continúen a nutrilo, non? E a utilizalo, pois que nos, digamos que colaboren connosco, non? Entendemos que non é certo iso de que non se pode facer nada se non existe un goberno alternativo á Xunta. Iso o teño escoitado moito e penso que non é certo, porque frente a esa política lingüística que opera de cima para baixo, podemos desenvolver políticas lingüísticas contrahexemónicas. En que ámbitos? A nivel familiar, a nivel veciñal, a nivel municipal, a nivel comarcal. É dicir, temos moitísimos espazos e tamén hai, como dicíamos, outro tipo de institucións, deputacións, que están gobernadas, en teoría, por forzas políticas que defenden os nosos principios xenéricos, podemos dicir. Entón, creemos que aí ainda hai un camiño de colaboración institucional que sería moi benéfico, e xa non só benéfico para a nosa asociación, sino que sería benéfico para as futuras xeracións e para a sociedade galega no seu conxunto. Non sei se queredes engadir algo máis, se temos algunha pregunta tanto aquí como no YouTube. Realmente sí, temos moitos comentarios hoxe. O que pasa é que se os fun nos poñendo, espérate, a ver se me escoita mellor así. Sí, así, probablemente. Ben. O que pasa é que se os fun poñendo na pantalla ao longo da transmisión, verdade? Pero leóblos para que saibades cales son. Pedro Rodríguez dinos parabéns por unha entrevista tan interesante. As escolas de ensino galego semente son as bases necesarias para a criazón da Escola Nacional Galega, defenden os direitos lingüísticos das crianzas galegas a usar o galego reintegrado, merecen todo apoio, son escolas sen ánimo de lucro, de pedagogía transformadora ao servizo dos intereses populares. Proxecto Neo, dinos, está sendo un programa magnífico. Pedro Rodríguez volvenos dicir a lingua galega está lonxe de morrer, pois continúa plena e vigorosa en Portugal, Brasil, Angola, Mozambique, etc. E Proxecto Neo tamén ten outro comentario que sería bon ter recortados esas palabras de Alicia López Pardo para publicar un vídeo divulgativo. Farémolo. Pues esas son as achegas que hai. Non sei se tedes algo a comentar respecto ás opinións dos nosos ouvintes
espectadores. Que maravilla, non? Algo estaremos facendo ben se se percibe así. Pois, en máis daquela, despedirnos de todos os que hoxe nos acompañaron e a vos agradecervos que sigades poñendo esta semente que vai dar lugar a un pobo realmente con forza, con conciencia de si mesmo e que sin dúbida recolleremos todo este traballo que estades a facer. O sea que, obrigado polo día de hoxe e polo vosso traballo. Obrigado.